Pois benvidos un ano máis á presentación de Romaría da Saínza, a grande festa da comarca da Limia de parte da provincia. E, bueno, aquí estamos no campo da festa, no grande campo da batalla de Mouros e Cristiáns, acompañadas polo capitán Moure e polo capitán Cristián, que están preparados para a loita, o día 22 de setembro. E nada, aparte deso, por da loita entre Mouros e Cristiáns, aquí vos ofrecemos un programa amplo, extenso, para todos os públicos que vamos ter aquí na Saínza. Comenzamos o venres unha festa para os máis pequenos ás 6 da tarde, con xogos e espuma. Logo o venres pola noite seguimos xa cos máis novos, pero un pouquinho centrada nos máis mozos, que será unha disco móvil, un grande escenario de 28 metros. Teremos o campo da festa para que poidan disfrutar todos os adolescentes e non tan adolescentes da festa. Logo continuamos o sábado, tamén con orquestra e cunha disco móvil que a gramola. E xunto co asalto ao castelo, que tal como di aquí, en torno ás 11:30 da noite. 11:30, 12. E logo xo domingo, misa no campo e tradicional batalla de Mouros e Cristiáns. E como peche da festa, orquestra Olympus. E charangos tamén.